Saúdos e boas noites neste mércores 18 de xullo, día no que abrimos páxina cas imaxes dun accidente que tiña lugar esta mesma mañá no Empalme de Novás, antes da reta da Anllada. Imaxes espectaculares dun accidente que, pese á súa aparatosidade, non se cobrou víctimas de gravidade. É unha das novas do día, pero temos outras que agora anticipamos en titulares. Non houbo víctimas nin feridos de gravidade. O accidente tiña lugar esta mesma mañá en Portela, Cuntis. A Feira do Moble de Galicia ten agotado o espazo para expositores. O certame será o 15 de setembro. Todo vendido. Temos pendiente de confirmar un par de stands que xa nos dixeron que sí, pero que, bueno, estamos cerrando o total do espacio que se pode colocar. Un veciño de Sieiro cora recupera o embarcadoiro. Os veciños celebraron unha xuntanza de confraternidade no lugar. Foi esta mañá. Na Portela, Cuntis, un camión sufría un aparatoso accidente, aínda que afortunadamente non se produxeron víctimas. Do estado do camión e do lugar dan boa conta as imaxes exclusivas de Estrada Televisión. Cambiamos de asunto para chegarnos a unha feira que, pese aos problemas dos últimos días, dos que xa lle demos conta, segue o seu curso habitual. A Feira do Moble de Galicia que terá lugar dende o 15 de setembro. Unha feira da que falaba o xerente da Fundación, Alfonso San Martín, e que ten xa todo o espazo vendido. Todo vendido. Temos pendiente de confirmar un par de stands que xa nos dixeron que sí, pero que, bueno, estamos cerrando o total do espacio que se pode colocar. Bueno, este ano, na línea que temos falado, estamos facendo unha reestruturación, procurando colocar pois todo o que non é mueble, vámoslo colocar no pabellón 6, que é o pabellón de 2 pisos no de abaixo. Iso vai ir todo ali de complementos e antigüedades, e o resto pois vai xa distribuído os muebles nos outros pabellóns. Un veciño de Sieiro, Cora, traballa na recuperación do entorno do vello embarcadoiro, unha zona que servía para cruzar o río e que agora levaba anos abandonada. Sieiro, na casa da barca, nun sitio que pertenece a San Miguel de Cora. E isto, bueno, pois era o paso que había antes, pois para ir a Teo, a facer as compras, para ir ao 26, que lle chamaban a Feira del Estedo. E a xente, bueno, pois por non ir dar a volta a Ponte Vea, que era outro puente, ou a Ponte Ulla, pois o paso era por aquí. Tiñen unha barca, aí unha plataforma grande que pasaban os animales, os carros, as vacas, tiñan un cable, que era o que tiraba os homes tiraban polo cable, levaban a barca por outro lado, e cando viñan de volta, pois, tiñan que berrar e viña o barqueiro a buscalos outra vez, que eran meu bisabuelo, e despois tuve un irmão do meu abuelo aquí tamén, e ora, pois, quedou a casa así un pouquiña abandonada, e recuperámosla outra vez. Estamos hoxe aquí, facendo unha pequeniña festa aquí por de Sieiro, un recordo de cando viñan eles antes por aquí, contando anécdotas e contos de como eran. Este domingo os veciños do lugar dábanse cita na casa do embarcadoiro para coñecer o avance das obras e para compartir uns momentos de ledicia cas anécdotas e os recordos dese lugar entrañable. Antes da despedida, lembramos os titulares. Non houbo víctimas nin feridos de gravidade. O accidente tiña lugar esta mesma mañá en Portela, Cuntis. A Feira do Moble de Galicia ten agotado o espazo para expositores. O certame será o 15 de setembro. Todo vendido. Temos pendiente de confirmar un par de stands que xa nos dixeron que sí, pero que, bueno, estamos cerrando
o total do espacio que se pode colocar. Un veciño de Sieiro cora recupera o embarcadoiro. Os veciños celebraron unha xuntanza de confraternidade no lugar.